Cambiamos de episodio. Xa no episodio 8 dos 14 do maratón chegamos á literatura. A diáspora foi refuxio para a creación literaria e artística en xeral e sobre todo en determinadas épocas históricas. Un refuxio que provocou a súa vez que máis escritoras comezaran a empregar a nosa lingua nas súas publicacións. Para conducir este faladoiro temos con nos a Marga Toja. Ela é escritora e xornalista e Premio Xeric 2024 coa novela negra Xarela. Ela é unha moi boa coñecedora da nosa literatura e conductora deste episodio. Moitísimas gracias, Marga. Deixámoste co faladoiro. Pois nada, moitas grazas. Moi feliz de saudarvos, de saudarte a ti, Daniel, e de saudar a Sara Guerrero e a Susana González Lago. Bueno, pois a diáspora é un fenómeno que acompaña a historia da literatura galega, e incluso a nosa identidade como comunidade perifericializada ten bastante de identidade literaria. E como non, pois por tanto, pois é unha identidade de diáspora. Bueno, temos os poemas de Rosalía, as caricaturas e os textos de Castelao, os versos de Celso Emilio, Luis Xoane, Eduardo Blanco Amor, Xosé Neira Vilas, Hortensia Blanchpita, que normalmente non se cita porque temos moitas esquecidas, as Casas de Galicia, os centros galegos. A diáspora non só impregna de referencias ás páxinas de prosa, poesía e prensa escritas en galego. Nese exilio político causado tanto polo golpe de Estado como pola fame antes, senón que a diáspora galega, como estamos vendo neste maratón, é un feito contemporáneo, un feito de actualidade rabiosa. Así é que imos revisar neste episodio do maratón para traer á axenda non só mediática e política, senón tamén a axenda do noso sistema literario e dos estudos galegos esta cuestión. E para iso saudamos a Sara Guerrero, que naceu en Ciudad de México, é escritora e creadora escénica, foi colaboradora de varios medios, de Pícara Magazín, do Salto Diario. Bueno, neste último medio administrou o blog Rehabilitar o Rural, que foi un espazo literario para dignificar a vida no rural. Foi coordinadora e dinamizadora dun proxecto de recuperación da memoria comunitaria a través de talleres de teatro impartidos en varios poboados rurais da provincia de Pontevedra. Bueno, un tema esencial na súa traxectoria este. De feito, a súa primeira novela Eu son o monte, que publicou o ano pasado Euseino, a editora, pois aborda este tema e con ela, grazas a ela, gañou o recoñecemento Nosa Señora das Letras, que este recoñecemento tan singular que dá a plataforma literaria feminista A Sega. Este foi no 2025. Hola, moi boa, Sara. Hola, ¿qué tal, Marga? Hola, que tal? Moitas Vou grazas. saudar tamén a Susana e despois xa vos lanzo unhas preguntas, tanto unha pregunta colectiva obrigada como as vosas preguntas persoal e establecemos un diálogo sobre este tema pois tan importante para todas as que conformamos o sistema literario galego. Pois saúdo tamén a Susana González Lago, que naceu en Ponteareas e criouse na feira en Salceda de Caselas, mais aos 12 anos emigrárona, como di ela, a Berna, en Suiza, e hoxe sigue residindo alí. Ela é enfermeira no Hospital Universitario de Berna e tamén fai traballo como guía, mais un día, hai uns 10 anos, descubriu uniuse emocionalmente e intelectualmente coa literatura galega, quedou prendida da poesía galega tan potente que temos, así que no ano 2020 creou Galemán Poesía. É un proxecto moi interesante, unha sorte de editora online especializada en traducción de poesía do galego para o alemán. Que tal, Susana? Moi boas.
Hola Marga, encantada de estar aquí contigo, un placer Hola, verte. Hola a bueno, todos, hola. moita alegría tervos aquí as dúas. Bueno, teño que facervos para empezar a pregunta obrigada, a pregunta que é vertebral de este maratón e é como pode conectarse a día de hoxe a Galicia territorial coa Galicia exterior a través da literatura. Vos formades parte diso. Podes empezar ti mesma, Susana, por exemplo. O audio, non te escoitamos. Agora sí. Sí. Ok, como se pode unir a Galicia territorial coa diáspora? Bueno, en primeiro lugar, con todas estas maravillosas accións que temos, sobre todo as online, porque son as que nos unen a nós co proceso, co territorio de Galiza, todo o que sexa online, todo o que nos poidamos dende a diáspora participar, iso é o que a nós, por decirlo de alguna maneira, nos dá vida dende a diáspora, non? Todo o que a información, todas as lecturas que nos poidamos ir buscar de forma online son o que nos unen sen poder estar presencialmente. Despois, presencialmente, todos os festivais, todas as presentacións de libros, todas estas cousas, pero para iso xa temos nos que estar tamén presenciais en Galiza. O que eu boto en falta é que haixa, por exemplo, presentacións, recitais, que sexan, como se di, que sexan gravados para a xente que estamos fora. Iso entón xa sería o espectacular. Esas son as cousas que nos axudarían a estarnos máis presentes dende a diáspora. Ter todas estas cousas mediante medios online. Moi ben, e ti, Sara, como ves? Ben, por lo menos eu que estou fora de Galicia, agora en Barcelona, creo que hai unha relación entre Galicia e México. Eu, primeiro que nada, quería decir que non... Quizabes eu son parte da diáspora de maneira accidental, ou máis ben como un efecto colateral, porque eu non me sinto persoalmente parte da diáspora galega, porque eu son mexicana. Non tiven contacto coa cultura galega até que cheguei ao Estado español e cheguei a vivir ali. Entón, pola familia da miña parella. Agora, despois de estar varios anos en Galicia e agora en Barcelona, sí que vexo que hai unha cuestión que os vencella, que son os centros galegos, por exemplo, non? Que en México sí que por lo menos hai un importante, non sei se hai outra comunidade que tamén adoita xuntarse, pero que tamén aquí en Barcelona hai moitísimas actividades, non solamente do Centro Galego recoñecido oficialmente, por así decirlo, senón tamén de outros grupos de persoas que se xuntan a facer actividades relacionadas con a cultura e a lingua galega. Entón, supoño que serían esas primeiras, non? Dos conexións, o primeiro que se me ven á mente. Supoño tamén que haberá outra cuestión que sí que terá que ver coa diáspora latinoamericana que está a chegar a Galicia dende hai moito tempo, que terá que ver coa familia, coa herencia, non? Unha herdanza e tamén coa lingua que se aprende ou non ao chegar a Galicia. Bueno, en Barcelona hai unha comunidade galega activísima, incluso Sí. unha comunidade galega ás veces relacionada coa universidade, a Universidade de Barcelona, que tivo estudos de licenciatura en filoloxía galega, de feito. Bueno, pois é magnífico que esteas aí e seguro que recibiron e que tes unha grande cantidade de lectoras e lectores desa comunidade barcelonesa, non? Da túa novela.
Sí, de feito, claro, xa que unha está aquí, sí que comeza a descubrir todos estes espazos que non se coñecían e sí que presentei o meu libro na Universidade de Barcelona xustamente grazas ao Departamento de Estudios Galegos e Portugueses, tamén no Ateneu Roig, coa Asociación de Cultura Galega de aquí. Tamén descubro, por exemplo, unha libraría que está no barrio de Gracia que se chama A Repunantiña e que é unha libreira galega, non? Que é o punto de venda do meu libro, porque ela é das poucas librerías que teñen libros en galego. Entón, sí que hai unha rede que parece ao principio que está oculta, pero que en realidade é bastante efervescente, que está bastante viva e sí. Bueno, no 2022 fuches beneficiaria dunha bolsa de creación para a mocidade do INJUVE para desenvolver un proxecto de investigación sobre a produción literaria escrita por mulleres migrantes no Estado español. Non sei se tiveches a oportunidade de indagar sobre galegas e como é ese relato actual sobre a migración na nova literatura galega. Non sei se tiveches esa oportunidade. En realidade non, porque a investigación está centrada sobre todo en todas as identidades que chegan ao Estado español. Non é migración interna, senón persoas como a min ou como moitas outras autoras que chegaron e que están a escribir as súas narrativas de experiencias migratorias. Entón, sí que ten que ver moitísimo máis con cuestións acerca do racismo e tamén sobre acceso á lingua para o castelán, pero non no caso de Galicia non o vin. Pero hai outras autoras desde Galiza que tocan eses temas desde a poesía en galego, por exemplo, sobre o racismo e sobre estas cuestións. Pasamos a Susana, que abriu as portas da poesía galega a toda a comunidade de fala alemá, e non só alemana, verdade? Porque tamén están as túas compañeiras Corín e Katiuska que traducen para outras linguas, como por exemplo para o italiano. Sí, Como é esa experiencia? Como se recibe a poesía galega nesa comunidade? bueno, pois a nosa comunidade é pequena, pero é un núcleo moi activo, moi acolledor, moi atentos con nós, recibimos vídeos de presentacións de libros, recibimos deles vídeos de festivais poéticos. É unha pequena comunidade que está, que se lee, de iso estamos moi orgullosos, é o máis bonito que nos puido pasar con todo este proxecto. Traducimos ao alemán de Berna e Katiuska fai as traducións ao italiano. De feito, o máis bonito que nos din as nosas lectoras, as nosas seguidoras, é que grazas a esta traducción de poemas, elas poden facerlles ver a outras compañeiras coas que normalmente falan, por exemplo, en inglés, pero que son alemanas ou que veñen de Alemania ou de Suiza, que se poden intercambiar estas poesías. En unha amizade, por exemplo, de unha seguidora que nos decía: coa miña amiga de Alemania falo en inglés e agora teño poemas que lle podo mandar e podemos falar xuntas sobre estes poemas. E iso é unha das cousas máis bonitas que nos dixeron até día de hoxe. Bueno, podoche dicir que tiven a sorte de que traducises uns poemas e a experiencia é moi semellante a esa, ter a oportunidade de transmitir algo, bueno, tan digamos, tan delicado, tan difícil de transmitir, se non é a través dos propios versos a outra persoa, pois darche a oportunidade de comunicarte con falantes de alemán e que entendan que é o que faz, é unha experiencia super bonita. Bueno, pois como autora e como traductora, volas dúas
pensades que hai un déficit de traducción da literatura galega cara ao exterior? Gustaríavos, por exemplo, ser máis lidas Sara fora da Galicia, ou mellor, cal é a relación con outras comunidades non falantes de galego? Sara, Creo que agora mesmo dende Barcelona sí que comezo a ver que cada vez hai máis traduccións, non? Non lembro agora mesmo a editorial, que non sei se é Cuatro Lunas, por exemplo, que xa traduciu a Regina Vega e a outras autoras, Antón Reixa tamén creo que está traducido por esta mesma editorial, Ismael Ramos, que está en Las Afueras, entón sí que vexo que pouco a pouco hai máis autoras que comezan a ser traducidas. Descoñezo, a verdade, que tanto estas traducións chegan a América, por exemplo. A min sí que me gustaría e que creo que tamén ten que ver moitísimo dende a miña posición como escritora, que sí que é unha cuestión de un impulso individual, como de un esforzo que unha fai para que a obra saia do Estado español, por exemplo, non? Pero sería máis un esforzo propio de querer que, por exemplo, este libro fose publicado en México, que non deixa de falar tamén o libro de México, non? Entón, sí que vexo máis complicado, pero polo menos no Estado español sí que vexo que hai máis traducións, e de feito, agora que estou a falar de México, sí que hai o Fondo de Cultura Económica, que é unha editorial mexicana, subvencionada unha parte polo Estado, sí que ten unha antoloxía feita por Miriam Reyes de poesía galega contemporánea. Entón, sí que vexo aí que pouco a pouco está a abrirse un poquinho máis, está saindo a literatura para o resto dos territorios. E ti como ves, Susana? Pola miña parte, pareceme moi interesante o que acaba de dicir Sara, dese esas traducións españolas desas traducións do galego ao castelán chegan a Sudamérica. Sería algo que nunca me preguntei, que sempre pensei que me chegarán, non? Estando traducidas ao castelán, chegarán a Sudamérica, que me parece algo super interesante. Eu, pola miña parte, vivo en Suíza, coñezo un pouco o ámbito editorial de Suíza, Alemanha, todas esas cousas. Para min, a representación de autoras galegas ao alemán tamén vexo que se están facendo máis cousas, pero que siguen sendo traducións moi limitadas. Sí que temos recoñecementos ou galegos recoñecidos internacionalmente, como o Rosalía de Castro, o Xio Nogueira, Manuel Rivas, e as maravillosas Olga Novo, Lupe Gómez, Chus Pato, por nomear algunhas, pero penso que siguen sendo traducións que se ven pouco, que eu aquí, por exemplo, non atopo, das cales aínda se podería facer moito máis. E que espero que algún día se atopen máis nomes, máis diversidade poética galega traducida ao alemán e a outras linguas. Por exemplo, xa que é un momento de esplendor para a poesía galega, que se está a recuperar moito esa tradición de oralidade que ten a propia historia da poesía galega e galego-portuguesa, quizáis un circuito poético fora dos lindeiros territoriais da Galiza podería ser interesante, Susana. Para min e para todos os amantes da poesía e da literatura sería interesantísimo. Imagínome un festival literario galego en Berna, en Lucerna, en Xenebra. En Berna agora mesmo non temos centro galego, estas cousas que nos unen a Galicia que contaba Sara. Agora mesmo nos en Berna non o temos, pero temos centros galegos moi activos. En Ginebra, en Lucerna, creo que tamén sería maravilloso un festival literario en unha destas cidades,
xunto con algún centro galego, onde tamén se puidese xuntar algo de música, sería maravilloso e sería, eu penso que unha forma moi activa de conectar aínda máis esta diáspora coa literatura galega e, sobre todo, de visualizar máis a literatura galega, porque sí que a música está moi presente, o cinema tamén está moi presente, pero a literatura eu penso que se queda sempre un poquinho curta en estas cousas. Eu vexo que xente galega no meu entorno saben moito de música, de cinema, de películas, pero da literatura galega falase menos. Eu creo que iso sempre queda un poquinho máis para atrás. Sería moi interesante. Oxalá, a ver. Bueno, nos lanzamos a idea, é moi interesante iso que citas da música, porque precisamente íbamos preguntar se segue a cumplir a función que cumpliu sempre a literatura galega de ser vínculo entre a Galicia territorial e a Galiza exterior e a diáspora. Quizáis está a ser sustituída pola música, tal vez figuras como Sara Guerrero, que representas como pues, esa modernidade, aínda que a palabra modernidade xa non representa unha modernidade, que representas esa actualización da literatura galega. Como se podería, primeira pregunta de se sigue a cumplir esa función a literatura galega e segundo, como se podería introducir, xa vimos desde a poesía algunhas opcións, desde a narrativa, esa comunicación co exterior. Para min é moi interesante, non? Non sei se continúa a xogar o mesmo papel. Supoño que sí. A frase de Castelao sempre está moi presente, non? Se somos galegos por obra e gracia do idioma, si estou a citalo ben, non sei, pero creo que sí que continúa a ser un vencello coas galegas que están en calquera parte do mundo. O que sí que creo, agora xa a falar no mundo contemporáneo dos nosos tempos, que o que a mí me parece interesante é como as narrativas poden romper as lóxicas nacionais, non? A min interesábame xusto como podemos pensar unha literatura posnacional, non? Traslocar a lingua, que pasa coa xente que vive en Berna e que comeza a escribir en galego desde o contexto de Berna e sobre as experiencias de Berna, non? Ou tamén que pasa, como foi o meu caso, pero que supoño que hai moitísimas máis autoras que a min, que veñen de outros lugares do mundo e comezan a contar as súas historias en galego. Creo que eso é un enriquecimento tremendo e unha actualización para o sistema literario indiscutible. Entón, creo que para min iso sería o ideal, non? Que cada vez máis persoas poidan achegarse e acceder aos sistemas literarios, acceder á lingua, por exemplo. Entón, para mí iso sería o máis interesante, pensar a literatura galega, xa que ten esta tradición de diáspora, pensar unha lógica posnacional, non? Pero nada. Bueno, moi interesante, Sara, e sobre todo non só da lingua que ti citabas, senón a revisitar como se está facendo a revisitación dos temas, como faz ti, por exemplo, co rural, o tratamento de novas realidades, do racismo, da confluencia entre galegas de fora, galegos de dentro, moi interesante. Acaba de entrar o noso terceiro convidado, Suso de Toro, que, bueno, é un compostelán, non nos faría falta nin presentalo, pero ímolo facer moi brevemente, que se convertiu nun dos autores máis recoñecidos da lingua galega, con 38 libros de ficción, ensaio, teatro, guións, premios literarios da crítica galega e española. Bueno, tes traducida, estivemos falando de traducción antes de que te incorporases, ti tes traducida a túa obra a varias linguas.
Es tamén, desde hai moito tempo, colaborador habitual en medios de comunicación. Moi boa, Suso. Volveunos desaparecer, Suso. No, está, pero tengo o micro apagado. Ah, vale, vale. Pois, por favor, Suso, acende o micro para que te poidamos escoitar. Non, estamos a ter Sí, nos vémoslo. dificultades. Non sei se como administradoras poidan, así como silenciar, activar o son, non sei se sexa Sí. posible. Non te Directamente escoitamos, Suso. Si lle podes dar a activación do micro. eu dinlle aquí varios avisos. Vai. Agora, Agora vai. Moi ben, agora Sí. perfecto. Bien, viva, bravo. Viva. Viva. Moi ben. Bueno, pois saudámoste e aproveitamos para introducir unha pregunta que ten que ver coa túa faceta de colaborador en medios de comunicación, porque aí desenvolviches moita análise do feito migratorio galego. Retomamos, por exemplo, unha reflexión que fixeches hai uns anos, na que expresabas que non ficaba de todo claro para todas nós e para todos nós o feito de que esa emigración fora un exilio forzoso, tanto a primeira migración motivada pola fame como a segunda provocada pola represión política. Bueno, como se ve isto desde 2005? Desde 2025? Vale. Bueno, en primeiro lugar, habería que facer moitos matices ao que a orixe da emigración, efectivamente, poderíase facer toda unha cultura da emigración que marcou mesmo a identidade. Habería que decir tamén que moita xente hoxe, en moitos lugares do país, hai unha cultura da emigración e é a cultura que ten a xente. A cultura que ten a xente, en vez de crear oportunidades no seu lugar, o que ten é aprendido xa a emigrar. E iso é un problema, hoxe en día, entendo eu. E efectivamente tamén, desde o punto de vista histórico, foi unha búsqueda de unha saída á necesidade, foi tamén unha procura de oportunidades, en determinado momento, sen dúbida, na posguerra, desde o momento en que o franquismo permitiu a moita xente marchar, foi unha oportunidade de marchar a moita xente que estaba aquí incómoda, nunha situación que lle resultaba intolerável e que moitas veces estaba sendo molestada. E iso é parte da emigración dos anos 50 tamén, é unha realidade. Eu penso mesmo na miña familia. De todos modos, onte subín ao autobús na miña cidade e o condutor era un home, outras veces xa é unha muller, é dicir, para min viaxar en transporte público é moi interesante, aprendo moito. Entón, neste caso era un home, pero era un home negro, que probablemente chegou hai pouco tempo á cidade, pero que tiña xa un oficio, unha capacidade, e está ocupando un posto de traballo. E esta é unha realidade nova. Logo no autobús, a xente que me rodeaba era de procedencia sudamericana, moita dela. É dicir, eu creo que a tarefa xa non é seguir interpretando o que foi a nosa emigración, senón a tarefa por diante é analizar o que temos, a situación na que xa estamos, que é unha situación complexa culturalmente, socialmente e tamén lingüísticamente, e que plantexa novos retos, desde logo, para a lingua galega, e tamén plantexa retos para a construción dunha sociedade, dun país. E penso que iso é o que temos que abordar. De todos modos, tamén quixera dicir, antes de que me quiten o micro, aproveito, como fai a xente sempre, que gústame moito, desde logo, compartir espacio contigo, con Sara Guerrero, é dicir, con outra compañeira de Suiza, que cheguei tarde, non me enterei ben, desculpa. Susana González Susana, Lago. que sodes todas mulleres, e mulleres novas. Entón, realmente, eu doume conta de que fiquei desfasado en moitos sentidos, e tamén nese sentido
de que descoñezo moito da creación cultural, literaria, cultural galega actual, porque está de la levando adiante as mulleres. E, bueno, simplemente é unha constatación Bueno, que estás fago. a tempo de actualizarte, para iso estamos aquí, para actualizarnos todas. Temos a Sara, temos a Susana, que permite ao mundo inteiro ler a poesía en galego traducida para o alemán, que é unha cousa, bueno, magnífica e que temos que aplaudir a súa editora, Galemán Poesía. Bueno, pois nada, moitas gracias por incorporarte e estamos xa na recta final desta cuestión. E quería preguntarvos, xa un pouco para ir finalizando, cal é a vosa relación co sistema literario galego e que se pode facer desde o sistema literario galego, primeiro, para que desde aquí, desde a Galicia territorial, se lea máis, se difunda máis a nosa literatura fora e para que as persoas que van chegando e que se incorporan como a nosa cidadanía galega tamén reciban a nosa literatura que se vexan reflexadas, por exemplo, as súas realidades. Calquera, pois ti mesmo, Suso, se queres. Bueno, eu non sei, a verdade que estou moi despistado. Estou moi despistado na vida en xeral, neste momento da miña vida, e non sei moi ben cal é a miña situación. Eu entendo que xa non é algo significativo, é dicir, creo que vivimos realmente moi xeracionalmente, creo que este non é o meu tempo xa, é dicir, non teño autoridade, síntome un pouco desprovisto de autoridade neste tempo, e creo que sodes vos as persoas que tendes máis capacidade de iniciativa e protagonismo porque tendes o que estades creando este tempo novo. Non sei que decir, eu pouco podo aportar, realmente. Francamente, que pase a pelota a outras persoas. Pouco podo aportar. Eu estou moi apartado, moi na miña vida, moi apartado de todo, pouco podo aportar. Bueno, pois pasámoslle a pelota entón a Sara, por exemplo. Grazas, Marga. Para min é de verdade que unha ledicia estar aquí e compartir espacio con vos, convosco, para min sí que é moi importante, non? Aínda que eu tamén creo que estou moi apartada dende Barcelona, non? Do sistema literario, pero aínda así este espazo para min é importante, por exemplo, para falar con Suso, con Susana e contigo, Marga, porque creo que os diálogos, incluso os diálogos interxeracionais, son moi importantes, non? Para continuar a pensar que está a pasar. Eu, como dixen, recién cheguei, creo que para min é importantísimo abrir o espazo a novas narrativas, a novas temáticas dentro da literatura galega e, sobre todo, xa que as persoas que vimos de fora, non? Poidan ter acceso xusto en condicións ao aprendizaxe da lingua, que non sexa totalmente a responsabilidade das persoas migrantes as que, non? Que moitas veces ponse a responsabilidade das persoas que chegamos de aprender a lingua e sí que é parte, pero tamén é parte das entidades de administración e as institucións de ofrecer as linguas e os espazos de socialización da lingua para que poidamos aprenderla e usala no día a día. Entón, para mí sí que é moi importante abrir esos espazos, esas narrativas que xa están. Coñezo, por exemplo, a Miguel Cavadas, que acaba de gañar un premio de poesía con Himno Nacional, que é justamente unha procura, fala dunha procura de nación, el que viviu moito tempo nos Estados Unidos, non? E tamén estes xogos coa lingua das persoas que están fora ou das migrantes que chegamos de mestura, de xogar coa linguaxe, e creo que iso non é en ningún momento en detrimento da lingua galega, pero non que a enriquece e que enriquece e se enriquece cos novas temáticas e narrativas. Pois moi interesante. Dicía Suso de Toro que se sentía apartado. Estamos aquí a falar disto porque todas de algunha maneira estamos apartadas, estamos
perifericializadas e por iso compartimos espazo aquí para buscar ideas, para buscar vías de comunicación. Susana, cedoche a palabra xa para poñerlle fin a nosa conversa, porque xa lle temos que dar paso á seguinte mesa. Deixoche, Susana, para que nos deas algunha pincelada sobre este tema. Ben, para min, sen dúbida, a literatura é unha das pontes máis fortes entre Galicia e a diáspora, porque permite manter viva a lingua, a memoria, a identidade, mesmo para nós que estamos lonxe. No meu caso, o Alemán Poesía naceu precisamente dese desexo de conectar, de levar a poesía galega máis alá das fronteiras físicas. A literatura galega non só nos único país que deixamos atrás, senón que tamén nos permite explicarnos no estranxeiro, crear diálogos, abrir portas. É unha forma de estar sen estar, de pertencer desde a distancia. Isto é moi importante para os que non estamos. A Suso diríalle que exactamente polos seus libros, pola súa literatura. A Sara diríalle é grazas aos seus libros, á súa literatura, que nós estamos en contacto coa terra, de poder lervos a vos, a nós, danos ese fío conector con Galiza, ou seja que nada de estar descolocados, nin de estar onde de sentirse raros, porque é por vos, é pola vosa escrita, pola vosa literatura que nos conectamos coa terra. Foi un placer estar aquí con vos. Bueno, moi lindo, Susana, e moi ben falado. Moitas grazas, Sara Guerrero, moitas grazas, Susana González Lago, e moitas grazas, Suso de Toro, grazas, como non, ao IGADI e tamén á Deputación da Coruña por organizar isto. Estamos desexosas de trazar pontes con toda a comunidade galega dentro e fora da Galiza. Deixamos para que veñan as compañeiras e os compañeiros da mesa que van falar un tema super interesante do que tamén nos atinxe a nós, que é a relación coa lusofonía. Moitas grazas, pois.